El bicho de Norteamérica estaba velho na ilha, pero non lo víramos. Entonces chegamos aquí, o corvo que está ali, estaba Pepe de bicho pescando. E dixo, vámonos para casa, meu home. E eu deixo cara clareou un pouco, vámonos, coña, se non collemos terra, e a me de non puñera a Juana máis, non. E eu non me jodo. Contigo non había problema. Con pasaporte e imos para casa, avante para a Alfeira, matamos outros 40 tantos e viñamos, recalamos a Portiño de Panchete. Ali, aquela ilha, desde ali de fora. Sí, señor. Non marcamos ben un rumbo claro. Pero de coño, rumbo de Nordeste temos que coller Carreiraba. Tíamos que ir rumbo de Nordeste, cuarta a norte, uns grados máis a norte, non? Pero non fomos. Pero fomos. Pola correntada tamén, pola vida. Portiño de Panchete e xa estábamos en Carreiraba. Depois se ves costeando, é verdade. Agora teño que venha buscar un paso valeu de 90 pesos de Coruña, no ano 62. E pois comprei un por 12.000 pesetas e muros, que levou un bar. Era meu xola, que non era meu mal se foi, era meu xola, lástima dele. Un compás que era unha maravilla. Queres sacarlo? Tiña unha bombilla dentro, enchufaba no puente, unha luzinha pequena, vía o Fernando sentado, sin mirar para diante, máis que para compás. A echar aquelas horas para, allá un monte, a parede de Fisterra aí todo. Mira, mira, desde lá, de fora do Congo, cerramos a borrachera, a minha Marsafonete, tínhamos 15 milleiros 3 días. E collí o rumbo cando empezou a cerrar. E fomos recalar mimo, ao Porto Velho de Fisterra. E ele dixeu, para motor, vamos nos remos agora, porque podemos tocar no muelle dela. Fomos lá rentos no medio de remos e adentro. Xa era para ir a Fisterra, non? Xa ibas a Fisterra, íamos para Fisterra, non? Pero se non era compás, nós morríamos hasta outros días no mar. Chegabas a Estados Unidos? Bueno, vámonos que isto está